E falando de avións, chegan as vacacións e temos que ir mercando eses billetes de avión, pero dúbida, que asento eleximos? Porque non todos son iguais, nin de cómodos, nin tampouco iguais de seguros, atentos ao dato, porque, a ver, o mellor moitos de nós dicimos, estos asentos da última fila non os queremos mercar, por qué? Porque é verdade que non se reclinan para atrás, está ben porque ter o baño ao lado, pero tamén vos digo que do baño chegan cheiros, e pensamos... Se había se longa, aí claro, pode... cheiros, e despois tamén parece, pénsase que o cu do avión se move máis e que é máis inseguro. Pois, ollo o dato porque igual non. Que facemos? Elexir, por exemplo, un máis espacioso, como os asentos pois de saída de emerxencia. Que pasa neses asentos, Que Quique? tes sitio para as pernas, pero que podes estiralas, ir así. Pareceme superinteresante isto de contas, porque moita xente non pensa niso cando colle un avión. Home, claro que non pensa, pero tamén che digo a cousa, nos asentos de emerxencia non podes levar contigo as túas pertenzas, porque se é unha emerxencia tes que axudar o resto de pasaxeiros, e tamén son un chisco máis caros. Cales son os que máis gustan? Por suposto que os da primeira fila. Tamén tes sitio para estirar as pernas, son algo máis caros tamén, pero pensamos que son os máis seguros. E sais antes que ninguén. Sabes antes que ninguén. E iso é moito... Cando todo o mundo se pon de pé... A ver, a ti cal é o que máis che gusta? gusta? Que asento che gusta máis? Ti cando viaxas? Dubidas cal Non, coller? eu non dubido. Eu non dubido. Para min a comodidade máxima. Eu un asento de emerxencia, poder estar ali... Eu son, home, non son altísimo, pero son un pouco alto. Entón, poder estirar as pernas, para min é impagable. Pois non é o máis seguro. Bueno, Voume ir e sentarme no máis seguro, que é o da última fila. Sí? Hai que aguantar algo de cheiros de váter, non pasa nada, porque se pasa algo no avión é onde vamos máis protegidos. Imos comprobalo. Que sentada me quedo. Pois non sei se sentar neste, ou neste, ou coller ventá. Hoxe na Hora Galega aprendemos a escoller o noso asento no avión pensando na comodidade, pero tamén na seguridade de cara ás nosas viaxes de verán. Compañeiro, non sei que che parece este, pero ten espazo para as pernas. Se buscamos comodidade no avión, Fátima, onde deberíamos sentarnos? Normalmente, nas salidas de emerxencia, onde máis sitio temos para as pernas, son asientos máis amplios, e despois, pois, nas primeiras filas do avión, pois tamén hai moito máis sitio. Moitos avións, as primeiras 12, 15 filas, teñen máis espacio para as pernas, e canto máis atrás, pois, un pouquiño menos. Evidentemente, o asiento do medio é, digamos, o máis incómodo. Eu, cando vou no medio, non son bo compañeiro de viaxe. Bueno. Por qué? Porque, claro, é que teño que abrir patas e os do lado, pois, molesta un Sí, pouco. para as persoas que son altas, o mellor é o pasillo. Fiestra, medio ou pasillo? Se pode escoller o fiestra ou pasillo. Un amigo nuestro coge el pasillo, debe ser para ir rápido al baño o algo así. Ou para estirar a pata? No, también puede ser. Eu normalmente na ventanilla. Se queremos ir o máis seguros posible, onde teríamos que situar? Vale, en principio a parte traseira estadísticamente pois, a máis segura. Pensas na seguridade, na comodidade ou dache un pouquiño igual? No prezo. O importante é que sexa o máis barato, non? Onde diría vostede que é a parte máis segura do avión? Eso, lo de las alas es lo que yo creo, pero no lo sé. Yo creo que yo de un infarto ya me muero para abajo. Ya no. Vostede dalle igual a parte, porque a min pasaríame o mesmo. Eu xa morro na caída, non toco chan. Pois supoño que será a cola. Se tiveramos un accidente, o importante é sair do avión, non? Sí, claro que sí. Para iso tamén están os tripulantes de cabina, que estamos formados para elo. A salida de emerxencia, se estás cerca dela, vai ser moi rápida a apertura, e a apertura tamén do tobogán. En cuestión de segundos estarías evacuado do avión. Estarías fora. Sí, sí, sí. Como a profesional, Fátima, ti onde te colocas nos avións? Evidentemente se podo nas salidas de emerxencia, pero non por o que estamos falando, sino pola seguridade, non por eso, sino por ir máis cómodos. Pola comodidade. Sí, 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 sí.